Tamén decimos de presentar un estudio sobre como influen tanto as correntes do afloramento como o incremento do tempo de residencia das augas no interior das rías, que pasou de ser de 8 días a 20,6 na actualidade, para ponderar o impacto ambiental tanto do dragado como do verquido. Despois queremos requerir tamén, no caso de que decidan manter o punto de vertido na zona B, que este se realice nos meses do ano en que é menor o afloramento e que se instale nun perímetro con unha malla que dificulte o traslado dos vinos. Que meses son os adecuados para facer o trago? Pois precisamente o que dixo antes Xocas, os que non son adecuados son os do afloramento. Os do verán. Os do verán, sí, claro. máis ou menos. Primavera e verán. Sí, primavera, verán, ese o... Esos son os que habería que evitar. Efectivamente, claro. Que Por haber habería que facelos no inverno. Claro. E da malla? O da Da malla. O da malla é porque, vamos a ver, si botan sin malla, pues, a dispersión deses finos vai ser nunha área xeográfica moitísimo máis ampla. Sí, pero non entendo Como se... Eso é un problema técnico. Eso sería ubicar unhas bollas e meter unha malla con uns pesos para que manteña un perímetro e obrigar as dragas a respetar eso. Pero, bueno, é un problema técnico de inxeñeiros e de tal, que son... Si queren facelo, poden facelo. Outra cosa é que o fan.